Hola, hola, aquí Vaya Fernández, adestradora emocional e da risa. Levo uns mesiños sen aparecer por aquí porque estou aí, metida nun montón de cousas. Estou facendo unha formación super interesante que espero poder compartir con vos cousiñas. Estou atendendo a varios proxectos e iso fai que poida dedicar menos tempo a esta canle, pero non estou desaparecida. Volvo a retomar por aquí e hoxe fago para falarvos de algo que xa leva tempo aí batendo na cabeza, e inda que hoxe non teño o espazo como habitúo a ter para facer este tipo de conexión con vos, dixen, teño que contalo. De hoxe non pasa. Mirade, cantas veces vos dixeron non chores? Cantas veces dixestes vos a alguén non chores? Ou é que non te podo ver triste, é que non soporto verte chorar, é que non quero que sufras. Atención a esta frase. Non quero que sufras. Cantas veces che dixeron isto? Cantas veces dixeches ti isto? Esta é unha frase que se escoita moito cando algunha persoa está triste. Hai un movimento moitas veces no seu entorno de querer sacala de esa tristeza para que non o pase mal. E isto a veces facémolo coas nosas crianzas. Dicimos, bueno, non pasa nada, veña, a outra cousa, pim, pam, pam, que non me gusta verte sufrir. Isto decímolo pensando que o facemos pola outra persoa, non? Porque non queremos que sufra. Eu quero convidarvos á reflexión sobre isto, porque eu cheguei á conclusión de que non é tanto así de que o facemos pola outra persoa. É que realmente nós non queremos vela sufrir. Porque se nós lle decimos que non chore ou que veña, vamos a pensar noutra cousa, realmente non vai a deixar de sufrir. Esa persoa vai a sufrir igual, pero vai non facer en silencio. A única diferencia é que nós non o vamos ver. E iso deixanos máis tranquilas. Esta é para min a proba de que realmente cando nós decimos iso, facémolo por nós. Eu quero convidar a esta reflexión porque vexo moitos casos de persoas adultas que teñen este recordo moi metido dentro. Adquiriron este patrón de pois non chorar en público, non mostrar emoción de tristeza, acaban nos relacionando coa debilidade, reprimen esta emoción, non son capaces de vela, miran cara ao outro lado porque é o que lle ensinaron. Porque na miña casa non se podía mostrar isto porque non querían verte sufrir. E o que eu comprobo é que todas estas persoas sufriron igual. Ou sufriron máis porque tiveron que reprimilo. Sempre digo que é moi importante darlle cabida a todas as emocións, abrirlle a porta a todas as emocións. Iso sí, o ideal é poder facelo cando toca, cando hai un estímulo para esa emoción. Este vídeo soamente é para convidar a esta reflexión. Cando lle decimos a outra persoa ou deixamos que nos digan non estés triste, non fagas así, pensa noutra cousa, non chores, non te preocupes, non pasa nada. Reflexionar sobre a mensaxe real que lle estamos dando e cal pode ser esa consecuencia. Eu penso
nunha crianza pequena, ou eu podo visualizalo pensando na miña filla cando era pequena, pero se non tendes fillos podedes pensar en calquera crianza pequena ou mesmo en vós cando erades pequenas. E representar na vosa cabeza esta sensación de eu teño un disgusto, acabo de sufrir unha perda ou un desengaño, ou o que sexa. E o que recibo polas persoas que me acompañan é o de mira para outro lado. Intenta poñerte no lugar de esa nena, o esforzo titánico que ten que facer para reprimir esa emoción que lle nace e facelo para que as persoas que la queren non se sintan mal. E como é quen de soportar a dor do que lle acaba de pasar e a dor de ter que aguantarse. Eu penso iso e párteseme a alma. Párteseme a alma pensar en que algunha vez eu, creendo que lle facía ben a outra persoa, intentando que non sufrira, a estaba levando a sufrir o doble ou o triple. Agora, plantéxate, agora que sabes isto e que reflexionaches sobre isto, que farías? Que lle dirías a unha persoa que está exteriorizando a tristeza, por exemplo? O que está expresando o seu sufrimento por un disgusto ou por unha pena ou por calquera acontecemento. Como realmente lle podemos axudar? E se non somos capaces de ver ese sufrimento noutra persoa, sempre podemos apartarnos e decidir non acompañar. Ben, solamente os quería convidar a este momento de reflexión. Encantaríame que me comentarades se chegastes a algunha conclusión e de ser así, cal é? Léovos. Apertas. Vémonos pronto.